L'erba perché regina, che con me don sorris, o sol che... Tantos nenos esperando o turno para non nacer. Que quere dizer con iso? Esperando o turno para non nacer. Está na barriga, Sí, exactamente, porque morrían na barriga da mãe, como estaba morrendo agora mesmo. Pero outros que sí nacían, pero era non nacer, porque non nacían a vida, sino que xa nacían para a morte, como está pasando agora. Gerard, ese poema dice que confesa que é débil, porque non pode con eso. Querería facer, pero non pode con todo ese mundo, con todo ese imperio. E o que hai detrás de todo este conflito que vende moi longe, oxalá que non vaya para moi longe, é a ambición. Por que? Eles queren unha terra de xeito onde non os temos palestinos. Cando eles de alguma maneira foron os que se meteron ali, a ver que vos parece se eu compro un itiriz, empezo a comprar, toca ver un eurobillón, e empezo a comprar casas en itiriz por aquí, por ahora, e decido que todos os de itiriz fora. Parecemos que sería honrado. No. Pois, así, dito dunha maneira un pouco simbólica, un pouco simple, pero así, é o que pasou ali. Fixeraron os israelitas que van por todo o mundo, os judeus, vai, para ser máis exacta, compraron terras e declararon hai 76 anos o Estado de Palestina. Desde aquela, pois, con períodos mellores ou peores, por exemplo, loitaron non deixando de vivir coa dignidade que lles corresponde os palestinos, que eran os que vivían, que estaban ali. Ben, pois era protesta contra esta injustiza, como protestou contra moitas, porque a súa poesía sempre foi unha poesía solidaria, unha poesía que miraba para o mundo. Dicía que os meus compañeros que estuveron aquí antes, que un libro, unha antoloxía, que prepararon con poemas dela, unha escritora moi boa que se chama Pilar Pañarés, e outra tamén moi boa, Eva Veiga, pois colleron unha sonera que dice así vou formando parte, e que era consciente de que era unha peza de todos os que loitan por facer un mundo.